A provincia de Lugo comeza hoxe a fase 2 de desescalada con novas medidas de flexibilización. Este lunes nas rúas da capital xa se notou máis movemento. Sí, algo de máis ambiente sí que xa se nota, pero bueno, con colas, con distancias de seguridad, nada máis. Así estaba cola esta mañá en Correos. Porque non hai personal, solo trabaja uno ou dos. E cada vez é máis fácil atopar un bar coas portas abertas onde poder sentarnos a tomar algo. A medida do Concello de pechar 6 rúas o tráfico para deixar espazo ás terrazas está a axudar a reapertura de locais como estes da Rúa Mallorca, onde mesas e cadeiras xa ocupan o asfalto. Non tendríamos espacio dentro, que é o problema que para guardar as distancias en el interior non chegan os locales. Tendríamos 20 clientes e hai 4 empleados, el cual non sería beneficioso ni podríamos reabrirlo. Esta fase permitirá consumir no interior dos locais sempre que non se supere o 40% do aforo, pero non será posible facelo aínda na barra. Contentos tamén os peóns que teñen máis espazos para desplazarse pola cidade e evitar aglomeracións. É unha calle que debería quedar xa permanentemente para peatonal, para poder ter conversacións, para poder estar tranquilos. Realmente é unha plaza que comunica a Avenida Coruña, que a plaza da Milagrosa, realmente debería quedar xa así. O certo é que será só ata novo aviso. A norma permite o uso de prazas públicas e rúas penalizadas, como a Praza de Augas Férreas ou outras rúas como a de Recatelos. Nós temos a cultura dos bares. E a verdade é que é un punto de socialización, é un punto de satisfacción. Podemos falar cos demais. Se anima moito e pasa, aunque pase frío, se viene e se toman unha cerveza, el cual, pues bueno, yo creo que nos están incluso animando para poder tirar pa'lante e poder ir luchando. Co pase a fase 2 tamén reabren os centros comerciais, primeira xornada nas termas, marcada por colas e medidas de seguridade nos accesos ás tendas, que funcionan co 40% do aforo. E aínda que os cines poden abrir, na cidade non está programado que o fagan polo de agora. Haberá tamén cambios nas relacións sociais, permitíndonos reunións, misas, velorios ou cerimonias. E para facer deporte ou pasear, xa non haberá franxa horaria, excepto de 10 a 12 da mañá e de 7 a 8 da tarde, que seguirá destinada á saída de maiores de 70 anos.